Ola, isto é Música na Almáciga. Estamos no Centro Xove de Creación Cultural de Compostela, que é un espazo polo que cada semana pasan bandas a ensaiar e a dar forma aos seus proxectos musicais. E aquí neste programa tentamos achegarnos ás historias que hai detrás da música, tanto de quen está comezando como a quen fixo xa da súa paixón o seu oficio. E hoxe temos con nós a dúas artistas que son xa referente dentro da nosa escena musical. Elas son María Soa e Sara Faro. Co seu proxecto Fillas de Casandra, esa mestura de electrónica contemporánea, tradición e unha escrita e un universo conceptual moi propios e afiados, construíron unha proposta diferente dentro da nosa música actual. Imos de tertulia coas fillas. Vides? Pesando a voz e pesando o corpo, sempre filliña, sempre hai un oco, ven a cocharte, ven que te arroupo. Ai filliña, se eu morrera, segue cantando e durme a pena. Ai filliña. María, Sara, benvidas á Música na Almáciga. Moitas grazas polo convite. Pois aquí estamos cambiando as cadeiras da vosa tertulia por caixas de transporte técnico, pero seguramente xa vos sentaredes algunha vez algunha. E solen estar super sucias, estas moi ben. Sí, estas que sempre acabas con el culo. Sí. No vosso traballo de tertulia, pois convídasenos non a sentar a falar, e a escoitar, pois tamén como un xesto político, non? Como ese convite a desobedecer falando, por decirlo de alguma maneira, non? A volver ao que supón o clandestino de falar a frente a todo o individualismo, pois volver a estar en comunidade e charlando por charlar. E sobre todo porque falar tamén como que nos acercan as ideas. Claro. Neste momento en de todo está, parece como tan polarizado, tan lonxe, fan falla máis debates, sí. Fai falla compartir coas veciñas, coñecer os seus puntos de vista, ver as caras e os xestos, empatizar. En tertulia hai conversas, chamadas, pensamentos en voz alta, pois eses cortes, repeticións, esas voces que se superpoñen, esas risas, non? Preséntasenos como unha praza aberta, ese lugar de reunión. Que é para vos tertulia? Como vedes o disco agora xa que está completo o proxecto, non? É que o disco, bueno, isto é unha fricada, pero é moi nosa, pero este sentido circular que ya topamos ao final comeza cunha chamada e remata cunha chamada. Entón, como que en algún momento romántico dixemos, parece que é unha chamada que unha lle fai a outra, e entón o disco é unha miscelánea de tanto estilos musicais como temas de conversación, claro, o sea, que parecen dúas amigas aí. Nunha tertulia ti estás falando coa túa colega de repente dun desamor e a que se acorda dunha anécdota, pois entra o cuchicheo e de repente estás como en moitísimos lugares. No, claro, e de repente te acordas de cualquier mierda dentro desa relación e te pos revolucionaria, claro, sabes? Quero decir. Entonces, como que dentro de eso sí que se pasa como por todas as emocións e de feito sí que pensamos o disco nesa orde, pero es que houbo antes desa tropocientos millones de ordes, como tamén con Santa Marta. Mira, propoñedevos un tracklist, non sei que, o sea que ao final podes escoitar o disco como te veña en gana. Como construídes as cancións? Como ese traballo de composición conxunta? É que pode vir de calqueira lugar, realmente, porque o sea, levábamos un tempo cun grupo no que volcábamos todas as ideas, que pode ser un audio, pois eso, ás 3 da mañá en un concerto, mira esta frase que me encanta, e entonces tal, ou de repente escribes unha frase que se te ven á cabeza, e como que as reservamos realmente porque sabíamos que no momento que comezásemos a explorar todo iso, iban a hacer este novo disco. Entonces, pois bueno, é que pode ser de todos os lugares. Sí, creo que no momento que nos xuntamos, que foi, neste caso, sí que decidimos facer como unha especie de residencias artísticas, o sea, simplemente parar o mundo, nun espazo, efectivamente, nun espazo coa menos conectividade posible, a poder ser para que non cheguen tantos inputs de fora e poder realmente explorar esas ideas que durante 2 anos nos pareceron boas ideas, ir para atrás no grupo de WhatsApp e dicir, hostia, aquela melodía que algún día pensamos cando fomos a non sei onde, de que maneira agora podemos reconvertila ou que letra nace a partir de aí neste momento. Porque leva este disco 3 anos facéndose, realmente. E como mudou a vosa forma de crear dende as primeiras cancións? Mudou? Non mudou, realmente. Eu creo que a maneira de crear non mudou. Mudou as cousas que ti podes pensar que podes chegar a facer, pero tamén che digo que a mesma vez que digo isto, digo que non, porque tamén cando estábamos na habitación podíamos pensar e isto lo canta el público, que público, se non deramos ningún concerto, pero, sabes, sí podes pensar como dende ese lugar, non porque o cante, o sea, non referido a un público, sino a xente que poda cantar as túas cancións e como pensar dende eses ouvidos, a mí me parece que sí que foi así no principio. Sí, eu creo que neste disco intentamos abstraernos, o sea,
imposible non pensar que xa temos unha trayectoria, hai unha expectativa colocada sobre o disco, porque agora sí hai un público. E de que xeito segue a tradición presente no voso traballo? Como ferramenta, como... O sea, todo o ideario está rodeado de toda a música tradicional que nos sigue encantando e que é como... ten infinidade de posibilidades. Entón, o chulo neste momento creo que tamén foi xuntarse co Santa Marta e propoñerlle, pois de repente, eso, o sea, tamén te das conta de que todas as raíces están moi preto, entón o noso ritmo de muiñeira resulta que é o ritmo de X que teñen en Colombia. E entonces, pois bueno, tocado con outros instrumentos e con outro tipo de técnica, pero achéganse moito. Entonces, é chulo ver como conviven e facelo presente dentro de unha kizomba ou un breakbeat. E é chulo ver como utilizas ferramentas do tradicional e, en cambio, o resultado, quizáis, non é soa, algo que non claro. remite para nada ao tradicional e, en cambio, nunha canción que non estás utilizando ningún instrumento, Soa, claro. soa a tradicional. E espero que o E que tamén mantén as esa... melodías, as armonías Sí. e a maneira de compoñer as letras, penso que tamén é, porque ás veces formulamos dun xeito Sí. que as persoas preguntan se é tradicional e non o é, pero trae como reminiscencias. Sí, sí que na maneira de estructurar. O noso pensamento de alguna maneira estructúrase cara ás formas da música tradicional. Hai algo que tampouco mudou, non? Que é ese carácter pois feminista do proxecto, ese resituar relatos, ese reescribir a historia, digamos, das mulleres que xa estaban en Acrópole, e que agora vos leva tamén a reivindicar a outros artistas neste novo traballo, non? Pois a Maruxa Maio, a Tamara de Lempica, a Ana Mendieta, a Gloria Fuertes, non? Que significaron para vos no proceso? Por que as situades un pouco a carón de vos ou sentadas, digamos, nestas cadeiras da tertulia? Penso que apareceu dunha maneira super orgánica. No caso de Gloria Fuertes, cando fixemos esa primeira residencia, levamos os libros que nos acompañaran a cada unha ou que pensábamos que podían ser disparadores da creatividade e por algún motivo volvíamos unha e outra vez aos poemas de Gloria Fuertes. Quizáis pola maneira que tiña de contar, ela tan cotiá, eso nos chamaba moito a atención. Eu creo que todas tamén nos deron unha visión de un pouco como de rebeldía, o sea, como que agora sinto que o noso feminismo está enfadado, sabes? Enfadado, digo, non con el mismo, sino enfadado de cara afora de que estamos como incisivas, que o dicimos tamén como na canción, pois eso, mismamente falando de Ana Mendieta, como en Alboroto, es que estamos o sea, non é que queramos darlle como voz, porque eso é un pouco unha frase un pouco regular. Xa tiña, efectivamente, pero unha obra que é maravillosa, vamos, convidamos a todo o mundo a que pero que revisitalas a todas, de repente es que te nace un fervor de dicir que teño que cantar e que gritar e que contar todo o que quero contar delas e levalas a un lugar, sin sernos ninguén para levar, o sea, todo o rato pensando en de aí, pero como para darlle o seu espazo. Tamén porque igual en Acrópole, que nos remitíamos tan atrás, pero todas estas mulleres son do século XX e XXI, realmente son obras que deberíamos estar mortas. Vamos a chegar ao seguinte disco xa, ben máis vivas. No, pero que ainda non se coñece tanto esta obra. Eu sempre digo, pero en Fundamentos da Arte que non estudábamos a Maruja Maio, hai 5 anos. É surrealista esta cuestión. Porque despois destes anos percorrendo escenarios moi diversos, canto de feminista ou de non feminista diríades que é a industria musical hoxe? O sea, a vida, ¿no? Como... Sí, pero bueno, dentro da música, porque... pues, como vos sentides tamén nese sentido? A ver, é un contexto super masculinizado, concretamente o dos escenarios. É moi difícil chegar e ver unha técnica. Entón... O sea, sí, o ves a unha, porque quero dicir, sí que nos fomos atopando con mulleres que ademais super ben, pero que en xeral, o sea, sí, a xente que prepara os escenarios como non se dá. E entonces eso implica pues que xa non solamente na música, sino o sea, o trato pues, cos é diferente e moitas veces é, bueno, é paternalista, de maneira ti estás traballando como unha profesional e quizáis non se te trata como unha profesional que coñece o que está en riba do escenario, como funciona e que está aí traballando. Sí, nótese moitísimo como as dinámicas de mesmamente dende monitores, que foi como a peor experiencia que tivemos, non? Pero que cando nos atopamos con mulleres que fan monitores, que é como algo que está preto aquí e tal, e que ademais é algo como que parece moi subjetivo porque só escoitas ti. Claro. A outra persona non pode saber o que ti estás escoitando. Bueno, pode poñerse a túa tal, pero é algo subjetivo. Bueno, a cuestión é que sí que te está todo o rato. Si necesitas algo máis, avísame, estás ben, non sei que, como así, como esa educación que temos as mulleres un pouco como de estar constantemente cuidando. E pois xa nos pasou como moitas veces de atoparnos con homes, por exemplo, que están, como se dice, cuestionando o que ti estás escoitando. Mira, pégate un pouco máis al micro, que igual es eso. Bueno, e logo a programación de mulleres nos festivales é
escasa, casi inexistente. Pois para levar esta tertulia aos escenarios, ao directo, estivestes preparando aquí o concerto no Centro Xove da Almáciga, non? Como de importantes son estes centros para a escena musical de hoxe? Fundamentais. Claro, hai que ter un espazo, incluso para grupos que xa están profesionalizados, que se poida utilizar, xa non te digo para grupos que están aínda pois, no camiño, ter acceso a salas de ensaio, ter acceso a todos estes medios técnicos, que se un quixera alugalos de prese, eso sería un... vamos. E aquí neste, ademais, pois medran moitos proxectos, e nos en cada programa queremos amosarvos un pouquiño da vida deste Centro Xove da Almáciga, pois convidándovos a coñecer a grupos, a bandas, a artistas que ensayan aquí. Hoxe con nós, Xalundes. Moi boa xentiña, que tal? Nos somos Xalundes, Nico guitarrista, eu Martín cantante e guitarrista, Javi batería e Dani baixista. E nada, pois facemos un poquinho de rock en galego, de música que nos sale do corazón e temos moitas ganas de salir e comernos o mundo. Esa brisa xa notou que necesito meu carón, cruzarlle os beizos, renunciar ao sol. Nos chamámonos Xalundes porque non encontramos nome realmente, e a nai de Martín unha noite estábamos dous no sofá sin facer nada e dixo: sabes un nombre que me transmite, que me gusta moito? Xalundes. E saliu con esa palabra e dixemos: ostra, pero que significará? E Xalundes significa en algún sitio. Quedo en vela no seu lado do colchón, aferrado a que os que fumos xa non son. Esta nota vai por ti, sabes ben que dou pendiente ser feliz, pero ardendo vai seguir. E non sei si mirando cara. Eu viña xusto dun ensaio con outra xente que andaba ensaiando nese momento. E claro, viña co baixo lombo. Alguén me agarra atrás, que aparte foi como, Dios, que coño. Foi esta persona de aquí que teño ao lado, que basicamente veio a preguntar si tiña un baixo ou a guitarra. E digo, pois xusto levo un baixo. E digo, pois vete a tomar algo con nós, que xusto estamos mirando facer un grupo. Bueno, aquí estamos, basicamente. Que ollando pra un café, un segundo razonei, perdino todo pensando que gañei. Falei do medo de avanzar, e as ganas de soñar, ver no quere darme tregua xa. Cae a noite con silencio. Pois nós somos unha das bandas que ensaya aquí no Centro Xove e a verdade é que é fantástico, o sea, estamos moi contentos, sobre todo porque, bueno, é un sitio moi agradable para ensayar, con moi boa xente e que sempre están dispostos a axudar e a asesorar. Non volves, solo intenta ser feliz, non me esquetas ao partir. E de referencias musicais, pois Extremo, Marea, O Funquillo e Herdeiro. Flores do teu pelo conformadas no xardín, quixera ensinarte antes canai desta canción, ya non sei que broten as faíscas. Queremos ser referente da música en galego, non queremos ser un grupo máis. E xa está. Contratádenos. Non me mires derrumbar.
bueno, a nosa pregunta para as fillas son un pouco que requisitos teñen para que hai algunha banda que poda tocar con elas ou que os poda telonear ou colaborar e que non fixemos nos ben hasta ahora para non poder facelo. E, bueno, un pouco tamén cal é a vosa banda favorita do panorama galego e por que non somos nós tamén. Deixen vos xalundes esta preguntaza, non? De quen colabora con vos e que cando eles, non? Home, Como escolledes a quen colabora? É que, o sea, de tocar antes non, se toca, se toca. Entón hai que tocar todas xuntas. Pero non? Mirenda non nos chamaron, Home, digo eu, unha chamadiña aí para vernos todas. Non houve proposta indecente por escrito. E cal é o vosso grupo galego favorito, a parte de Fillas de Casandra? Para min Camaño Meixeiras, sempre. Buf, eu escoitei bastante a Baiuca, sí, ao longo da miña vida. Ensaiades moito vos, estamos falando destes grupos que ensayan aquí na Almáciga, vos ensaiades moito e como é un ensaio de Fillas de... Nós non somos exemplo de nada nunca, nada máis. A ver, es que sabes que pasa? Que claro, bueno, agora ensaiamos máis. O noso modus operandi sempre foi, claro, tes unha canción nova e dices, temos mañá un concerto, vamos ao concerto e cantamos. E ao mellor sale ben e ao mellor sale mal. Pero tres concertos xa sale ben. E, o sea, no, quero dicir, isto con todo respeto ao público, claro, obviamente que hai que ensaiar para que todo este finísimo e cada vez ensaiamos máis porque supón máis medios, agora coas músicas, o sea, todos os arranxos. Como comezastes na música cada unha, non xuntas, senón cada unha na vosa vida? Pois eu precisamente comecei nun centro cultural que había ali no barrio, que había un grupo de pandereteiras, miña nai estaba, miña irmá estaba, e eu, na máis nacer, pois ali me levaban a cantar, e ese foi o meu primeiro contacto. E é que a miña nai é pianista, entonces tamén na casa, pois, co piano, primeiro bailando, tocando despois con ela. Sodes fillas das vosas nais, ademais de casar, sodes moi fillas das vosas nais, entón, porque unha pandereta con súa nai, a outra pianista con súa nai. Para quen as coñeza sabe ben que somos fillas, a verdad. Sí, sempre, ademais nos discos, en todos os nosos discos, sempre os poñemos que, como es, sempre como adicado as nosas nais, por facernos fillas. E como vos coñecestes vos e como naceu Fillas? De manifestación. No, coñecímonos non a mani, é verdad, tocando pois cada unha precisamente co seu proxecto ata onde chegar aí independentemente e fixemos unha canción xuntas esa mesma tarde que nos coñecimos. María tiña unha canción antes como que algunha vez cadráramos algunha vez e tal, o sea, coñecernos coñecíamos, pero mellor no de hola, que tal, soy Sara. Bueno, María, tú sabes. Pero sí, foi ese día, dixemos, cantamos unha canción xuntas, sí, e así foi. E na prueba de sonido, primeiro nos gritaron callaos, ¿no? Sí, sí. Foi un... Sí. Porque sí, estaban rabiosos, pues mira, aí está, mellor. Wow. E despois achegouse unha muller que pasaba por aí pola praza. Como se chama o grupo? Que ao mellor o preguntou, ni siquiera, o sea, nosotros romantizamos esta cuestión, pero dixemos, pois hai que facer un grupo, para dicir tamén como para se chama. Para nos foi o disparador, donde estés, señora, gracias por preguntar. Queríamos seguir falando desas cancións de Fillas de Casandra, non? E Terduile chegou despois a unha especie de paro creativo que recolledes no proxecto híbrido de título Hibernarse, pois que é un EP, que é un fanzín, que é un videofilme, non? E que nos fala desa pausa necesaria que exixen os procesos creativos. É así, non? O sea, foi necesaria para vos esa pausa. Eu creo que necesitábamos incluso autodicirnos. Claro, ese álbum é para que Sara e María recorden que para crear un novo disco había que frenar un pouco. Era como máis a demanda que a práctica. Que retos son para vos os principais nun proxecto musical? Que o que estamos facendo nós agora foi pasalo ben. E facelo como un xogo, literalmente, de que sexa divertido. Porque estás facendo música para que... O consello sería, como sempre, xogar e seguir xogando e non... Pensar a creatividade dende aí. Porque cando a comezas a pensar como, bueno, a industria musical chamase industria primeira antes que musical. Entón, iso xa nos vai repensar como é este mundo. Entón, vamos a quitar o de industria para crear. Vamos a quedarnos solo con musical. Polo menos aí. Logo xa te ves as caras con que... Claro. Bueno, pues esto es una empresa, es un juego de negocios, ¿no? Al final. Pero importante, xogar. Sí. Es que o excitante que supón de repente facer algo que non fixeche e ver o resultado e decir, está. Coño, poñer no mundo algo que non existía antes. Eso está increíble. Un poder súper. Un poder súper. Quería falar con vos tamén da parte audiovisual de Fillas de Casandra, non? Porque, bueno, unha parte recoñecida, premiada en diversas ocasións, pero tedes dende o inicio, dos primeiros clips, un traballo moi coidado por construir o vosso propio imaginario audiovisual e por fialo. Ese é un xogo
co que hai que ter máis cuidado, porque é moi caro. E non compensa. Cuidado, niños. Hai que, maiores de, sabes? No, pero... No probar en vuestras casas. No, porque claro, unha vez que imaginas, quero dicir, unha cousa da música que podes facelo así, ahora, sabes, co ordenador. Pero claro, de repente pensarte nun autobús dices, hai que conseguir un autobús. Sí, a nivel de no. produción exixe máis, pero eu creo que hai unha obsesión no noso proxecto efectivamente por entender os traballos como un todo. Que Insolación, pois, o día que saiu se proxetaba directamente no momento da estrea, pois, en Balaídos, no descanso dun partido do Celta, porque nunca sabes, en Balaídos, que ademais pois, xa actuastes varias veces, pero por dicirlo de alguna maneira, esta frase de naide profeta ninguén, profeta na súa terra, creo que non ten ningún sentido no voso caso. Que súa naia sodes moi queridas en Vigo, non vos sentides queridas? Mira, sí. Agora moito máis, quero dicir, que miña nai sempre tivo esta teima de nadie es profeta en su tierra, porque é certo que pois, a verdade é que é unha tristura que haberá moitas persoas en Vigo que escoiten música en galego, pero non é tan habitual como noutras zonas de Galiza, porque tamén a nivel idiomático non se practica tanto. Entón, claro, nos é un proxecto, case ninguén nunca cree que somos de Vigo, claro, precisamente. Eso é unha pena. Por unha cuestión de lingüística. Sí. Entón, fomos volvendo, e nos temos moita teima, fixemos a presentación das Dionisíacas ali, sempre queremos tocar ali. Entón, agora sí, somos moito máis queridas e, bueno, o Celta... No, e o Celta, o sea, quero dicir, dentro de que nosotras somos moi escépticas con todo o que supón a industria futbolística masculina... Industria tamén. Industria, claro, que son moi respetuosos con nós e, de feito, o sea, isto foi unha idea da tua irmá, que de repente dice, e por que non? Porque cadra a saída con isto tal, e foi sí, entonces... Eles sempre teñen o sí para Sí, nós. e como é tamén moi de tertulia crear amizades, e creo que estamos moi preocupadas de que non sexan cousas como banales, ou mellor agora que temos que ir a Madrid a facer cousas e tal, tamén ves diferentes tipos de relacións e creo que valoramos muitísimo el afianzar unha relación. Porque na produción tamén foi así, un pouco asinades a produción de Tertulia pois, con Santa Marta, que xa falamos, bueno, xa falastes un pouco de Santa Marta antes, pero igual non os podes presentar e contarnos tamén como se deu ese encontro, non? Ou por que esa confianza, non, de facer o disco con eles? Contádnos un pouquinho máis diso. Luis, Beni e Omar. E aquilo foi un frechazo. Nos coñecíamos o proxecto de Santa Marta como ouvintes e en algún momento lanzamos esa pedra contra a súa ventá e abriron de golpe. Era un momento que nos apetecía como facer colaboracións e tiramos un par. E Santa Marta para nós era como, bueno, si Santa Marta non, pues non pasa nada. Non pasa nada, sabes? Hai como que... E dixeron que sí. E dende esa, pues, ali facendo a canción e demais, comentáronos, sí, porque estivemos producindo este disco, e foi como, sois produtores de discos, outros discos que non son os vosos. E nese momento foi, que tal tedes outubro, sabes? E así. Dende aí, sí, dende o primeiro momento encaixamos muitísimo a nivel de ideario e de referencias musicais que eles nos viñan achegando e que nos iban abrindo novos mundos e todos nos parecían sí. E además ser cinco está chulo porque podes ir como... sabes, relajando. Quero dicir, de repente hai dous que están moi a tope, pois a tope. Claro, eles marcha unha habitación a gravar non sei que, pois tamén, que nosotros estamos discutindo, que é posible. Pois entonces chegan eles e es como, ei, que non sei que, te desvalijan en 2 segundos e dices, pois gracias tamén. Sí, ademais entenderon moi ben os nosos procesos. Sí, e respetaron un montón. Vamos, unha sorte que los ha topado no camiño. Como vivides as vosas músicas fora? Ou como credes que se viven? Isto a miña abuela me pregunta sempre. ¿Y qué hacen ali en Burgos cantando, sabes? Ou que fan en Maputo, sabes? Cantando tal, ou cando fomos a Marrocos aí atrás. Non sei, é que, de novo, falamos da raíz, dunha raíz que conecta con toda a xente, e realmente tampouco o idioma creo que sexa ningún obstáculo. Para nada. Non, e a electrónica no punto no que estamos da vida, pois tamén é algo que conecta super directamente. Sí. O sea, é da música, eu penso que está máis globalizada, en realidad, e a raíz e a electrónica xuntas, como con todo o que facemos, penso que é sinxelo. E como vedes e como escoitades hoxe o voso primeiro traballo, Acrópole? Pois mira, cada vez como con máis estima, a verdade, xa o tiña en alta estima, pero ademais como que de moitos lugares, agora que van salindo outros traballos, hai como unha volta a esa Acrópole que de alguna maneira foi como o noso emerxer e o que deu paso ao noso cambio de vida, o sea, nese disco está
todo o que nos configura agora. Entón, eu vexo con moito agarimo e, sobre todo, que nos sigo vendo recoñecidas nese traballo. Bueno, un traballo, pois, Acrópole, que vos levou a convertervos nun dos grupos de referencia da música galega hoxe. Cal é a vosa canción favorita de Acrópole hoxe? Hoxe, Acrópole. Sí, a final. Acrópole e Cassandra, as dúas. Teñen unha forza que, precisamente, con toda esta ofensiva que nos está vindo a nivel ideolóxico, de Es de repente ir a las volven a barricadas, coller claro. todo o sentido coas que queramos. E de hibernarse? Eu estou viciando moito a arderse. Arderse, sí, eu tamén. E de tertulia, deste novo traballo? Eu teño dúas. Tertulia porque entra na liña de Arderse, na liña de Cassandra e na liña de Acrópole. E Alboroto, porque es que o paso tamén, que es imposible agora non vencellalo con como a cantamos en directo. Entonces, bueno. Sí, eu diría Alboroto. Sí. Tamén é unha das que máis arriscamos facendo. Es divertidísima. O sea, no, es moi seria, pero... pero fai que sexa moi divertida na súa execución, poñerse nese risco. E de todas estas cancións estupendas que temos de Fillas de Cassandra, cal escollestes para despedir hoxe este Música na Gracia? Pois escollemos unha, de novo cunha nova amizade, que... Increíble esta amizade, sí, foi rápida e con Abraham Cupeiro e intensa, así como tamén é un sí a todo e é chulísimo, así que bueno, Filla Filliña. Que é unha nana que lle compuxemos pois A aí. filla que a mellor teremos, a mellor non sabe. Pois con Filla Filliña de Fillas de Cassandra, pois imos despedir este Música na Almáciga. María, Sara, moitas grazas por compartir este tempo de conversa e de tertulia con nós. Ao revés, e por tanto cuidado nas preguntas. Filla, filliña, e se te teño, quero cantarte dormir. O medo fora hai soños de sangue e ferro, que desvelo, que desvelo. Haberá días en que a tenrura que irá mirarte dende as alturas. Pode ser dura, coida da raiva, cura que cura. Que cando medres, ai cando creza, rompase bailes cando anoiteza. Chegues con calma, vaias sen presa, por moi escura que a noite sexa. Que cando chegue o desacougo, pesando a voz e pesando o corpo. Sempre filliña, sempre hai un oco, ven a acocharte, ven que te arroupo. Ai filliña, ai se eu morrera, segue cantando e durme a pena. Ai filliña, ai se eu morrera, non te desvela, non te desvela. Ai filliña, ai se eu morrera, non te desvela, non te desvela. Ai filliña, ai se eu morrera, non te desvela, non te desvela.